A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Vinergi, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Vinergi é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Vinergi, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuído por Soaga. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante, para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A estas alturas do mes de xullo, o estado fenolóxico na viña continúa a ser de acio pechado. Dende a Estación Fitopatolóxica do Areiro informan que a climatoloxía solleira cálida e maioritariamente seca das últimas semanas seguiu a favorecer o bo desenvolvemento das uvas, de xeito que na última revisión realizada entre martes 15 e mércores 16 observaron como algúns acios de variedades tintas comezaban o pintado e tamén viron xa brillón algún grande acios de variedades brancas temperás, ben expostos á luz solar e en parcelas normalmente máis precoces. Segundo as revisións dos días 15 e 16, o estado dos acios segue a ser óptimo no referente ao mildio nas plantas sometidas a tratamento, incluso naquelas de predios onde se observaran síntomas con anterioridade, pois estes non avanzaran do mesmo xeito que sucedera a semana precedente. A nivel das follas, tampouco atoparon novas manchas nos gromos novos, nin sequera nas plantas abandonadas sensibles. Porén, sinalan que estes últimos días o captador de esporas situado na parcela testemuña de Areiro, que non se trata para ver a evolución natural do parásito, recolleu un número elevado de esporanxos, moi superior ao da semana anterior. Segundo todas as previsións meteorolóxicas consultadas, ademais da baixada de temperaturas que xa se está a notar, poderánse producir precipitacións desde mañá venres e ata o domingo. Estas precipitacións non terán en principio moita contía, pero cos acios aínda sen entrar no pintado e os esporanxos no ambiente é de esperar que tamén produzan novas infeccións ou activen as que agora están de xeito máis ou menos latente ou controlado e poderán aparecer novos síntomas ou zonas de avance nos antigos, o que implicaría reducións de colleita nunha campaña na que ata o momento se presume que sexa moi boa e xa. Por estes motivos é aconsellable extremar a vixilancia, facendo revisións continuas aos viñedos para poder actuar en caso de que se observe que a enfermidade poida continuar progresando. Para un potencial tratamento que deban realizar, a estas alturas da campaña elixan xa fungicidas cúpricos, tendo en conta que en xeral o hidróxido de cobre ten unha acción rápida e bastante longa. O hexicloruro vai liberando os ións de cobre máis lentamente, polo que a súa acción non é tan inmediata, pero si é longa, e o sulfato ten unha acción rápida e quizáis máis curta.
A Xunta de Galicia vende activar unha nova modalidade de apoio financeiro para as empresas galegas afectadas pola imposición de aranceis adicionais por parte dos Estados Unidos. O Diario Oficial de Galicia publicou a resolución pola que se modifica a convocatoria de préstamos directos para o financiamento empresarial, incluindo unha nova liña dirixida especificamente a compensar os efectos da nova política arancelaria americana, uns apoios que xa se poden solicitar. A medida, que forma parte dun paquete máis amplo de financiamento empresarial en Galicia, conta cun orzamento global de 50 millóns de euros e busca dotar de liquidez e marxe operativa ás empresas galegas cunha forte exposición comercial ao mercado estadounidense, facilitándolles a súa adaptación e a busca de mercados alternativos. Así, os préstamos permitirán financiar capital circulante cun prazo de amortización de ata 12 anos, incluindo ata 4 anos de carencia, o dobre do habitual, cun importe que poderá acadar 1 millón de euros por empresa. Deste xeito, Galicia pon en marcha medidas concretas fronte aos desafíos internacionais, buscando protexer a capacidade competitiva do seu tecido productivo. A nova liña permitirá manter a actividade exportadora e o emprego, especialmente en sectores clave como o agroalimentario, a industria naval, a biotecnoloxía ou os materiais de construción. Poderán acollerse esta liña as empresas que teñan os seus centros de traballo maioritariamente situados en Galicia e que acrediten durante o ano 2024 operacións comerciais con Estados Unidos por un importe igual ou superior a 100.000 euros, ou ben que estas operacións superen o 10% total das súas vendas. A contía do préstamo concedido poderá chegar ata o volume total das exportacións e ou importacións con Estados Unidos dese ano. Este instrumento financeiro complétase con outras actuacións impulsadas pola Xunta no marco do apoio e internacionalización. Entre elas destacan o novo servizo de consultoría especializada en apertura de mercados dentro do programa Reacciona e a posta en marcha dunha oficina técnica de apoio dependente da Oficina Económica de Galicia, en colaboración coa antena do IGAP en Miami. Esta oficina está a prestar atención personalizada ás empresas afectadas, ofrecendo seguimento continuo da súa situación e asesoramento técnico adaptado. A Deputación de Pontevedra destina este 2025 máis de 55.000 euros a dúas cooperativas de Meaño e Cambados. Así o confirmou o presidente provincial Luís López tras a aprobación na Xunta de Goberno do reparto das axudas provinciais ás cooperativas agrogandeiras da provincia, que este ano ascenden a 350.000 euros, 100.000 máis que o ano pasado. 350.000 euros para que as cooperativas poidan destinar a recuperación e posta en valor dos recursos agrarios. 350.000 euros que supoñen 100.000 euros máis que o ano pasado, un incremento do 40%. O sector primario é un sector fundamental para a provincia. Trátase dun dos motores de emprego e economía moi importante, fundamentalmente no interior da provincia, e tamén unha ferramenta para afrontar o reto demográfico. Na zona do Salnés beneficianse nesta liña de recursos provinciais con 55.000 euros orsal e a cooperativa vitivinícola Arousana, que poderán facer fronte á adquisición de mobiliario dunha traspaleta, dunha etiquetadora e dunha esfolladora. En total, no conxunto da provincia, esta liña de axudas chegará a 12 cooperativas, que recibirán entre os preto de 6.000 euros de contía mínima e os máis de 45.000 euros de máxima. E con estes recursos, as cooperativas poderán facer fronte a investimentos como a adquisición de parcelas, vehículo, maquinaria, equipos ou sistema informáticos e tamén a realización de obras nas súas instalacións. López subliñou a estreita relación que ten o sector primario con outros sectores económicos de importancia na provincia, como é o caso do turismo. E logo é a base de outros sectores estratégicos para a provincia, como pode ser o turismo, desde o momento en que nos proporcionan produtos de kilómetro cero a unha gastronomía como é a desta provincia que nos posiciona no mundo. Polo tanto, nós non podemos facer outra cousa que estar ao carón das mesmas, con estas líneas de axudas que avanzan na modernización do noso tecido productivo para que poidan ir gañando en competitividade e facer que esta provincia vai a máis. Xa coñecemos os detalles que marcarán a 73 edición da Festa do Albariño de Cambados. Presentar a tan ansiada e esperada como todos os anos Festa do Albariño, que vai pola súa 73 edición,
que é unha das festas decanas non só de Galicia, sino de toda España no ámbito enolóxico e no gastronómico. E é unha festa que todos os cambadeses e cambadesas, a verdade, cada ano estamos esperando con ansiedade casi para ver que é o que nos depara este ano, que atraccións e como se vai desenvolver a festa. A festa desenvolverase do 30 de xullo ao 4 de agosto. O epicentro volverá a estar no Paseo da Calzada. Aquí instalaránse 42 stands que acollerán os viños de 44 adegas, representando a todas as subzonas da DO Rías Baixas. O horario de peche será ás 3 da mañá. Para nosotros es el hito promocional más importante de todo el año y donde hacemos pues una inversión también económica y también de recursos humanos importante. Está todos los departamentos, tanto el departamento técnico como el departamento de promoción, llevan ya pues algo más de un mes trabajando para la organización de todo lo que es la fiesta. Por supuesto, también agradecer al Pleno del Consejo Regulador, a los vocales, que han sido los que con su apoyo también y con su experiencia pues nos han ido orientando para una mejor consecución de todos los fines que buscamos o que busca la denominación de origen con esta fiesta. Respecto al Paseo de la Calzada, decir simplemente que bueno, pues montaremos las 42 casetas de todos los años. En esas 42 casetas habrá 44 bodegas exponiendo, o sea, alguna de las casetas está compartida. Vamos a tener vinos de todas las zonas de la denominación de origen Rías Baixas, representación de bodegas de todas las zonas de Rías Baixas, y el que se acerque al Paseo de la Calzada va a poder catar cualquiera de las tipologías que están amparadas, ¿no? Por el perfil de las bodegas que exponen, pues desde vinos Rías Baixas Albariño, podrán catar tintos, se podrán catar Rías Baixas espumosos, vinos con crianza, etcétera, etcétera. O Consello Regulador organiza tamén a cata concurso que conta con 60 adegas inscritas na súa 28ª edición e cuxos gañadores coñeceremos o domingo despois do xantar oficial. Respecto a lo que es la cata concurso, decir que actualmente tenemos 60 bodegas que se han inscrito. Digo actualmente porque el plazo de inscripción termina hoy a la 1 del mediodía, con lo cual todavía puede llegar algún perezoso que se inscriba pues a última hora, ¿no? Las normas de cata van a ser las mismas que han regido en los últimos años, no hay ninguna diferencia. Como sabéis, la cata la celebramos jueves y viernes, jueves que este año cae el 31 de julio y el viernes 1 de agosto. El jueves será la cata prima, que es un poco la cata de selección, donde participan todos los vinos que se han presentado a concurso, y ahí lo que hace el panel de cata es esto, en una cata ciega, definir cuáles serían esos 12 primeros vinos o esos 12 vinos que ellos consideran que son aptos para pasar a la cata final. El viernes celebramos la cata de Radeira, con esos 12, 14 vinos que han pasado ese filtro, y de ahí se elige pues primero, segundo y tercero, que se entregarán los premios el domingo al terminar el xantar oficial. Outra das actividades no marco da Festa do Albariño que ten gañado peso e prestixio ao longo dos anos é o túnel do viño. Dende o Salón José Peña ofrece unha opción máis profesional para achegarse a DO Rías Baixas. Decir que va a ser el túnel más abundante de todos los que llevamos celebrados, esa 14 edición. Actualmente tenemos 73 bodegas apuntadas, tenemos 181 marcas inscritas. El año pasado tuvimos 177 marcas y 72 bodegas. El vino más antiguo que vamos a tener va a ser una cosecha 2012, y a partir de ahí pues vamos a tener un gran abanico de posibilidades, con lo cual todos aquellos que se acerquen al túnel van a poder disfrutar de todas las excelencias de los vinos amparados por la denominación. Recordar además que la cosecha 2024, el Pleno del Consejo Regulador la ha calificado como excelente, con lo cual esto yo creo que es un momento oportuno también para que aquellas personas que tengan interés en conocer más sobre Rías Baixas, sobre los vinos amparados, se puedan acercar hasta el salón. Abrimos jueves, viernes y sábado, el sábado solamente de mañana. Volvemos a hacer 5 turnos, hora y media de cata, con media hora de parón pues para limpiar, recoger, etcétera, etcétera. Volvemos a poner el sistema de inscripción porque sabéis que habrá cupos, no queremos tampoco que se masifique el salón para que la gente cate pues con tranquilidad. Y bueno, pues decir también que la atención al túnel la van a llevar profesionales, o sea, un sommelier se va a encargar de lo que es la dirección, y luego pues habrá también profesionales de la hostelería apoyando también la formación y la información a las personas que se acerquen allí.
En canto á inauguración da festa, será o mércores 30 ao mediodía. Este ano o pregón correrá a cargo do veciño de Cambados, José Manuel Rodríguez, Domin. Moi coñecida en Cambados e moi querida e respetada en Cambados, non solamente pola súa implicación docente, non? Durante décadas como mestre de varias xeracións de cambadeses, sino pola súa implicación tamén social, deportiva, cultural e nomeadamente tamén na festa do Albariño. Durante os días de festa porase en marcha un reforzado plan de seguridade ao que se incorporan 2 ambulancias. Os dispositivos de tráfico e limpeza serán semellantes. O plan de tráfico é similar ao de anos pasados, de edicións anteriores. Agradecer a todas as veciñas e todos os veciños, pois que entre veciñas e veciños e Concello facemos un esforzo importantísimo para habilitar plazas de estacionamiento. E despois no tema da limpeza, o operativo similar ao ano pasado. Este ano vamos a reestructurar un poquinho a programación o planning de limpeza para que o luns e o martes despois da festa do Albariño reforzar esos 2 días. A festa do Albariño inclúe unha programación que busca chegar a todos os públicos. Comezará xa o 29 coa actuación da Orquestra Panorama na Praza de Fefiñáns. O concerto grande será tamén en Fefiñáns, a cargo dos cantantes de música urbana Davey, Britiago e Jambi. Tamén haberá zona gastronómica con 13 food trucks na zona do paseo. Un evento multitudinario que, segundo explican dende o Concello, supón un gran esforzo organizativo para garantir que transcorre sen sobresaltos. No que estamos tratando de reconducir un pouco a festa a un evento máis cultural e máis no gastronómico e donde a xente participe en eventos organizados e non haxa tanto botellón. Estáse logrando reducir, erradicalo completamente é complicado, pero sí que estamos reducindo significativamente nos últimos anos e queremos seguir un pouco nesa liña. Que todo transcurra sin incidentes. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. O Rosal prepárase pro arranque da súa 33ª Feira do Viño. Celebrarase do 18 ao 20 de xullo no centro do municipio, apostando por un formato renovado que buscará converter a experiencia dos visitantes en algo inesquecible. O viño será o fío condutor dunha programación de actividades que explican dende o Concello da forma unha feira máis dinámica, con propostas de todo tipo e para todas as idades, mesturando tradición, gastronomía e cultura. Ademais, este ano a cita dá un paso máis no seu compromiso coa sostibilidade, converténdose en festa de interese sostible. Entre outras medidas, poñeránse a disposición dos asistentes vasos reutilizables. Tamén incrementase o compromiso coa seguridade da feira, reforzando a liña de autobuses circulares polo Rosal e con toda a comarca, coa fin de evitar os desplazamentos en vehículo propio. A apertura oficial da feira chegará o 18 de xullo a 1:30 do mediodía, cun acto institucional da man de Xi Yangsang, asesor vitivinícola da Embaixada de China en España e pregoeiro deste evento. Co seu coñecemento na materia, guiará os asistentes nunha cata que tratará de descubrir os aromas e matices dos viños da zona. Dentro do programa haberá outras actividades relacionadas directamente co viño. Terán lugar catas populares comentadas da man da prestixiosa Galicia Wine Academy e poderase descubrir a arte da análise sensorial do viño e os seus compoñentes. Por outra banda, celebraránse visitas guiadas que conectarán directamente co pasado e a historia do Rosal, como a Igrexa de Santa Mariña ou o Museo do Cavaqueiro. Esta 33ª edición da Feira do Viño terá tamén un marcado carácter cultural. O Rosal vibrará coa mellor música, con concertos de diferentes estilos combinados con esas sesións vermús que elevan a toda a veciñanza á rúa para xerar comunidade. Non se pode esquecer o papel clave da gastronomía, que se verá representada nos días da feira con espazos onde saborear unha espectacular combinación entre as receitas tradicionais e as propostas máis atrevidas.
turísticas, coa fin de poñer en valor a comida local. Tamén terán o seu lugar máxico os máis pequenos e pequenas. Como o ano pasado, os nenos e nenas poderán desfrutar de espectáculos, obradoiros creativos e mesmo dunha nova edición do Escape Room. Todas as actividades que requiren inscripción previa, como poderían ser catas, obradoiros ou Escape Room, xa teñen o prazo aberto. As prazas son limitadas. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. A Deputación de Pontevedra organiza mañá 18 de xullo unha nova xornada de catas con historia no Castelo de Soutomaior. Trátase dunha actividade guiada baixo os viñedos do recinto histórico de propiedade provincial, unha experiencia única que une patrimonio, paisaxe e viño, para que as entradas xa están á venda a través do portal de venda de entradas do Castelo. A Deputación pon á disposición do público 30 entradas para que as persoas participantes poidan gozar dun percorrido sensorial entre as cepas de albariño e uvas doutras variedades que rodean o Castelo. As persoas participantes poderán degustar viños das 3 adegas do Concello de Soutomaior, que forman parte da de Rías Baixas. Cosecheros reunidos de Soutomaior, Noelia Bebelia e Quinta das Eiras, e descubrirán as particularidades de cada unha delas da man do sommelier Jacobo Rivas. A actividade comezará ás 7 da tarde cunha visita guiada de arredor de 45 minutos. Despois da visita iniciarase ao redor das 8 a cata, guiada con maridaxe e a actuación musical do grupo Raúl Ecía. As entradas están dispoñibles a un prezo de 10 euros por persoa e podense adquirir ata un máximo de 9 entradas por reserva. Os viñedos do Castelo de Soutomaior, que se estenden en 4 hectáreas, foron plantados en 1984. A explotación distribúese nunha parte con terreos tipo Castele en terrazas e outra sobre terreos húmidos fértiles e con cuberta vexetal. A uva é autóctona na súa maioría albariña, habendo outras variedades brancas como Godello, Torrontés, Loureiro e Treixadura. Todos os anos a Deputación saca a poxa pública a vendima dos seus viñedos e o ano pasado recolléronse preto de 13.000 kilos de uva, 800 kilos máis que a previsión inicial, a un prezo de 1,47 euros por kilo de albariña e 1,05 euros por kilo de outras variedades. En marcha toda a programación enoturística que Martín Kodax celebra durante os meses de verán. Así volven a terraza da adega de Vilariño ás tardes do Atlántico, a súa proposta gastronómica. Trátase dun ciclo que naceu coa vocación de dar visibilidade ás cociñas comprometidas coa súa contorna e cun xeito de entender a gastronomía dende o máis próximo, o identitario e a sustentabilidade. Hoxe en día é unha iniciativa consolidada, fusionando viño, territorio e creatividade, cun enfoque relaxado e contemporáneo, ofrecendo aos asistentes pratos pensados para a ocasión que se armonizan cos distintos albariños de bodegas Martín Kodax. Ademais, en cada sesión o público terá a oportunidade de coñecer os cociñeiros. As sesións serán todos os mércores de xullo e agosto. Así este mes pasarán pola adega o día 23 Víctor Basante de Arrueiro e o 30 Alba Aguiar e Alexandre Falcón de Deleria. Xa en agosto será a quenda de Aaron Álvarez dos Maristas, Inma López de Beldade, Pablo Liste de Albanta e Elizabeth Castro e Manuel Fernández de Mesón do Campo. As entradas están dispoñibles cada xoves ás 12 do mediodía na web www.tiquetrona.com. Outra das propostas do verán da adega cambadesa son os xoves de Kodax, unha das citas máis populares. Dende hai 12 anos o ciclo conxuga o mellor da música en directo coa solidariedade e o compromiso cultural. Os concertos comezan hoxe con Eladio e los seres queridos e de Pedro. Seguiránlle os xoves de xullo e agosto Descarga Flamenca con Moisés Fernández, Israel Fernández, Diego del Morado e máis, Guadi Galego e Valeria Castro e Anxo Araujo e La Bien Querida. As entradas estarán á venda tamén en Tiquetrona. A última proposta ofrece un plan para os venres do verán, bautizada como Seráns con Alma Atlántica e un ciclo de concertos que celebra o espírito máis fresco, desenfadado e festivo da marca Alma Atlántica. Este ano 5 bandas tomarán o escenario: Broken Pitch, Brava Band, Miguel Sueiras, Los Gin Tonis e Bafana Bafana. Este ano como novidade será necesario
necesario mercar entrada para acceder. Terá un custo de 10 euros cunha consumición incluída. As entradas poden adquirirse en Tiquetrona. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante. Para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Zorvec Pinabel, el nuevo fungicida para el control eficaz del mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas inexistentes hasta la fecha. La resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Pinabel en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.